Boa tarde. Quisiera comenzar esta presentación dicindo que para Aula Castelao é unha fortuna poder contar esta tarde coa presenza de Pablo Carpintero, pois a súa chega á cultura galega é de tal valor que a podemos categorizar como imprescindible. Dende moi neno tiña claro que a súa vocación era a bioloxía e a música. Así, doutorouse en Ciencias e posúe o Diploma de Estudos Avanzados en Musicoloxía pola Universidade de Santiago de Compostela, onde foi profesor de bioquímica. Amante da tradición e da cultura galega, dedícase á investigación sobre os instrumentos musicais tradicionais galegos dende hai máis de 25 anos. Froito deste traballo de investigación tan alongado no tempo é o seu libro Os instrumentos musicais na tradición galega, que, bueno, pois si para os que non o coñezades, é unha maravilla. Está aquí. Nel reflítese un traballo minucioso de campo, pois Pablo foi de aldea en aldea falando cos músicos, pero tamén estudiou os cancioneiros, os dicionarios ou as tallas das igrexas. Nesta obra, Pablo pasou todo o material recompilado polo filtro da súa formación científica para chegar a conclusións novas e interesantísimas sobre a historia da música tradicional. Foi durante meses un dos libros máis lidos en lingua galega e recibiu un dos premios máis prestixiosos de investigación e ensaio, o Antón Losada Diéguez. Ata chamou a atención da UNESCO que lexiu a Pablo para formar parte do comité de 12 persoas de todo o mundo que deberían escoller as obras mestras do patrimonio cultural e material da humanidade. Neste contexto, non esquezamos que tamén traballou no proxecto Ronsel da Universidade de Vigo para a recuperación do patrimonio cultural e material de Galicia. Recibiu, ademais, o Premio Marqués de Lozoya en 2013 polo seu labor de investigación sobre a requinta da Ulla, a flauta traveseira tradicional. Home con grandes dotes didácticas, Pablo Carpintero, aparte de ser un dos maiores expertos en folclore do noso país, construe e restaura instrumentos, produce discos, organiza exposicións de instrumentos antigos, dirixe varios grupos, colabora en programas de radio e de televisión e tenta por todos os medios que a cultura tradicional chegue a todos. Impartiu clases como profesor de gaita e fol en diversas asociacións e escolas, Ademais de colaborar no programa da Radio Galega Lúmena Palleira, de ter colaborado no programa matinal de Susto Carril dende hai 8 anos, presenta unha sección sobre música tradicional no programa Luar da Tubega. Dou todo o material reunido durante anos de traballo ao arquivo sonoro do Consello da Cultura Galega. Por esa generosidade e polo seu altísimo nivel de coñecementos é admirado e querido polos outros músicos estudosos da tradición. Por todo dito, queda claro que Pablo é un amante da conservación do comunitario que nos une a través do noso folclore, do común que crea fíos de unión a través da tradición e da música. Nesta tarde, Pablo falaranos, entre outros aspectos, da música como rede extensiva do común compartido, como mecanismo evolutivo que serve para incrementar e manter a cohesión da comunidade. Como ele afirma, a música rebaixa a agresividade do grupo. Moitísimas gracias, Pablo. Bueno. Gracias, Monse, por... Non facía falta, xa te dixen semellante lectura, pero bastaba con decir que eu que me sinto, en realidad, é carpinteiro e gaiteiro. É o que me sinto. De neno xa era eso, sigo sendo. É verdad, bueno... Tamén moitas gracias, por suposto, por convidarme a estar aquí, porque me fai moita ilusión falar neste foro. Tamén lle fixo ilusión ao meu pai, que dixo, bueno, se non tuvera que dormir a siesta, iba a te ver. Pero bueno, parece que lle fixo ilusión. Bueno, que me gusta moito estar aquí para falar de música, evolución e paisaxe. Dixo Monsei ao final unha frasiña que é verdad, a música forma parte do común. Eso é descarado, pero iría máis alá. A música forma o común. Eso é o que se está traballando xa desde hai tempo. Por que? Porque hasta os anos 90 concebíase a música como un detritus da nosa cultura. É dicir, algo que os humanos facíamos simplemente no tempo que nos sobraba. Facíamos aquilo e xa está. Pero pouco a pouco fose descubrindo que a música non era solo eso, unha cousa de diversión, sino que tiña outras implicacións.
vou vos falar de música, vou vos falar de paisaxe. Esos que están aí somos nós hai máis de 4 millóns de anos. Eso é un Ardipithecus que non medía máis dun metro e pouco, 1,20 m. Era un humano incipiente, pequeno, peludo, con cara de simio. Non somos nós. Ou sí, somos nós, hai 4 millóns de anos. O caso é que este individuo vivía nos bosques. Cando en realidad empezamos a decir que un mono, por decirlo así, pouco científicamente, se convirte nun humano? O paso que parece que é fundamental é poñerse de pé. Non, eso é o que na mente dos científicos, o poñerse de pé libera as maus, como se libera as maus, o cerebro crece, xurda a comunicación, poñerse de pé. Poñerse de pé ten todo que ver coa paisaxe. Estos somos nós un pouco despois, estos sí que xa aparecen máis, non? Vai máis soltos e tal, xa como estes, incluso hai algúns por aí pola rúa. Eu teño visto. Por que nos puxemos de pé? Porque salimos dos bosques e colonizamos a sabana. Pero porque, bueno, iso é unha teoría, O que vos vou falar agora ao principio, sobre todo, son teorías. Despois, ao final de todo, ensinareivos algo que non é unha teoría, sino algo que eu descubrín, e que é un feito, simplemente, que despois se poderá interpretar como se queira. Isto son teorías. Cando abandonamos os bosques e salimos á sabana, a sabana é un entorno moi extremadamente perigoso, porque pola sabana podese correr a toda velocidade. Entonces, cando un grupo de monos, de primates, está na sabana, non está como no bosque, que no bosque aún poden o cazar emboscando. Entonces, no bosque só hai que estar atento, nada máis. Pero na sabana non. Na sabana pode vir un animal a 140 km por hora e en cuestión dunha décima de segundo comelo. Por lo tanto, na sabana é necesario que os grupos sexan grandes. Grandes porque, mentras uns vixían, os outros buscan comida. Entonces, incluso nos grupos actuais de monos, os que viven nas sabanas son moi numerosos, pois 60, 70, 100, mentras que os que viven nos bosques siguen tendo 12, 13, 20 pequenos. Cando salimos á sabana, os humanos crecemos en tamaño de grupo. Vou ler aquí unha frase dun lingüista que di: dous lingüistas, Aiello e Dunbar, do 1993. A estreita relación entre a encefalización, é dicir, o tamaño do noso cerebro, e o tamaño do grupo, permítenos predecir o punto no que os grupos se voltaron tan grandes que a linguaxe se voltou unha necesidade para manter a cohesión social. Isto é superimportante. É dicir, salir para a sabana incrementou o grupo. O tamaño do grupo determinou que o noso cerebro crecera, non só pola interacción social dunhos cos outros, senón porque daquela xa nos puxemos de pé, e puxémonos de pé para vixiar, simplemente, porque na sabana vese mellor así. De feito, teria de lo visto nos documentais, non? Están os monos así comendo, de repente un levanta así por encima da erva e mira, a ver que ven, non vai a ser. Vale, tamén nos puxemos de pé, por suposto, para coller cousas e tal, liberamos as maus. E todo isto é unhas cousas que se retroalimentan unhas coas outras. O caso é que un grupo grande, xenerado por un cambio na paisaxe, un grupo grande ten unha necesidade grande de eliminar o gran número de problemas que xurden entre os individuos. E os que sodes profesores sabedelo ben. Un grupo grande de xente xenera gran número de problemas entre eles. Porque os grupos humanos, como somos egoístas, necesitamos algo que xenere cohesión social. Bueno, en canto á comunicación, o que creen os científicos, algúns, que a mí me gusta moito esa teoría, é que a primeira forma de comunicación que tuveron os humanos non era unha linguaxe como a que temos agora, nin era unha música como a que temos agora, pero era unha mistura das dúas. Era o que lle chaman unha musilingua. É dicir, os primeiros humanos comunicábamonos con expresións musicais, vocalizacións musicais, que non contiñan daquelas palabras, non contiñan símbolos, eso desenvolveuse moito despois, pero que transmitían un contido fundamentalmente emocional, porque o que primeiro necesitamos comunicar son as nosas emocións, non cuestións de coñecemento, non, emocións. Emocións é o máis importante. Ben, vamos poñer aquí unha diapositiva.
eso tenedelo visto 80 veces. Inda a veces o facemos nós dentro da familia, non? Sí, rascas ya a nena, ven a nena, rascame aquí, faime un masaxe, non sei que. Eso é típicamente mamífero. Eso chamase acicalamento. E o acicalamento nos grupos dos mamíferos ten un sentido moi relevante e é manter a cohesión do grupo. Sí? Porque se eu che quito os piollos a ti e ti mosquitas a min, estamos colaborando e eso mantén a cohesión. Sí? Pero que pasa cando un grupo chega aos 70 individuos? Eu non lle podo quitar os piollos a 70 personas no mesmo día. Tería que morrer de fame. Entón, hai científicos que pensan que debido á necesidade dun acicalamento para manter a cohesión do grupo, xurdiu a música. Xurdiu a música como unha forma de acicalamento vocal. É dicir, vedes aí abaixo o que hai, son uns vellos e unhas vellas, e uns novos e unhas novas de noia, cantando en grupo e bailando. Ese parece ser que é o sentido da música dentro dos humanos. Non o de ser un detritus para pasar o tempo, non. O de manter cohesión social. De feito, hai unha frase dun neurobiólogo que di que a música é a bioenxeñería da creación dos grupos humanos. E isto, houve probas delo, gracias a que se analizou que é o que pasaba coas hormonas dos homes e das mulleres cando facían música en conxunto. Música concebida como a conciben as sociedades tradicionais. Facer música é cantar, tocar e bailar. De feito, hai sociedades que non diferencian nas súas palabras entre facer melodía, cantar e bailar. Para eles, eso todo é música. Pois cando un grupo humano fai música en conxunto, suceden varias cousas. Primeiro, xeneranse endorfinas, opiáceos, droga. Droga que lle mola ao cerebro, que se sinte ben. Segundo, nos machos baixa o nivel de testosterona. Mogollón, ademais, co cal a agresividade redúcese. Bon, bon para o grupo, moi bon. Porque as peleas nos grupos de animais normalmente veñen por parte dos machos que se pelean polas femias. Esas son a maior parte das peleas, polo menos no grupo dos mamíferos. E despois pasa unha cousa moi curiosa, e é que en todos os humanos se eleva unha hormona que se chama oxitocina. Cando bailamos e cantamos en conxunto, a nosa oxitocina elevase. A oxitocina é a hormona que lle chaman do bon rollo. E chamanlle do bon rollo porque, aparte de producir sensacións placenteiras, o que fai é que dentro do cerebro, mirad o que vos digo, produce que se fixen memorias positivas de acontecementos positivos e que se borren as memorias de acontecementos negativos. Sí, por exemplo, no parto das mulleres, eso que vos poñen no gotero é oxitocina, entre outras cousas. E vos xenerades oxitocina, porque senón non volveríades parir na vida. Na vida, porque o parto é unha situación tensa, dolorosa, que despois realmente, en que se queda todo eso? Un pouco de recordo, de dor e todo eso, pero a sensación de ter un fillo. Ou polo menos eso di a miña muller, non? Eso é fantástico. Eso é por a oxitocina, fixo olvidar todo o que pasaba de malo. Pois nun grupo humano como ese de noia, que canta e baila, que son veciños, que teñen as súas refriegas diarias pola Marco, pola finca, porque tal, porque falaches de min, porque non sei que. Cando fan música en conxunto, a oxitocina permite que borren esas memorias negativas e xeneren bons momentos. Por lo tanto, contribuye á cohesión social. E esa é a razón pola que nas sociedades que viven de forma tradicional ou natural, chamadelle como queirades, faise música moitísimas veces á semana. En Galicia, antigamente, nas aldeas que corresponden exactamente ao que é un grupo de primates, unha aldea que colabora nos seus traballos comunais, nesas aldeas facíase como mínimo dúas festas semanais. As que iban os cativos, as que iban os mozos, os vellos, xugaban, cantaban, bailaban, vale? E incluso nas zonas daqui de Pontevedra chegábase a facer tres veces a semana. Así se mantiñan as aldeas. Conexas e os veciños colaborando.
Esa era a utilidade da música. Escoitar música, un radio caseu, no que sea, radio caseu, ainda vivo no século pasado. Bueno, é o que hai. Tamén produce certos cambios hormonais, pero non son os mesmos nin da mesma relevancia, nin con moito. O que de verdad produce cohesión social e benestar e facer música en directo. Bueno, teño aquí outra cousa, vou poñer aquí, moi curiosa. O que estamos facendo ahora é un viaxe así como polo tempo, non? Despois imos facer un viaxe polas idades dunha persoa. Despois, ao final, imos facer un viaxe polo espacio. Sí, así andamos polo tempo e polo espacio, que debía gustar moito ao meu amigo Einstein. Entón, agora vou vos contar outra cousa. Pon aquí a postura da espalda. A postura da espalda é o noso punto fraco. Cando nos puxemos de pé, levábamos millóns de anos sendo cuadrúpedos. É dicir, a nosa estrutura ósea está diseñada para andar a catro patas. Un cabalo non ten problema ningún en carretarnos moitísimo tempo e pesamos de carai. E o cabalo non é tan grande. Sin embargo, nós, para cargar un neno na espalda, durante moito tempo sí que temos problemas. De feito, todos padecemos da espalda, debido a que nos puxemos de pé non hai moito tempo relativamente ao que levan os cuadrúpedos evolucionando. Ali tedes un Ardipithecus co seu bebé na espalda. Védelo. Podía este simio cargar co bebé todo o día, como fan, por exemplo, os orangutans? Podía? Non podía, porque o bebé vai crecendo, a cando pasa dun peso imposible buscar cousas, estar todo o día con neno aí. Entón, que tuveron que facer as mamás Ardipithecus? Tuveron que poñer o bebé no chan, non lles quedaban máis narices. E que pasou cando puxeron o bebé no chan? Que os bebés se desesperan, porque os bebés queren estar coa súa mamá. Entón, que fixeron as mamás Ardipithecus e as Australopithecus? Que fixeron para calmar os seus bebés? Cantáronlles. Cantáronlles, e é un costume que desde hai 4 millóns de anos se ten mantido, isto é unha teoría, por suposto, pero que ten un apoio científico grande nunha observación moi curiosa, e é que cando as mamás non lles cantan aos seus nenos, desenvólvense máis tarde cognitivamente e hasta físicamente. Está tan arraigado o canto dentro da nosa especie aos nenos por parte das mamás que ten un efecto físico tangible e notorio. E é por iso, seguramente, polo que naquela fotografía dali arriba vedes que son as señoras as que cantan. Porque resulta que en todas as culturas da humanidade as principais cantoras son as mulleres. Non os homes, as mulleres son as cantoras. Porque levan cantando desde hai 4 millóns de anos os nenos. E despois tamén nas reunións, claro, que non quere dicir que os homes non cantaran, sino que estaba máis arraigado nas mulleres. Bueno, en resumo, un troco na paisaxe do bosque á sabana determinou a evolución do bipedalismo, determinou a aparición da linguaxe e da música, que nun principio, polo menos, según Steven Mizen e outros, foron a mesma cousa, e determinou un rol de cantoras para as mulleres. Bueno, hai outra observación que cando se anda por aquí polo campo falando coa xente, pois se dan conta de que as señoras eran as principais artistas aquí en Galicia, tamén noutros sitios. Pero mirad as fotos que vos vou poñer. Dos inuits, mulleres tocando, sí, un pandeiro, un tambor, eso é, un pandeiro. Arriba do norte de África, abaixo son do sur de África. Sí, tocando tambores. Mulleres tocando tambores. Mulleres europeas do século XIV tocando tambores. Pasas ou non? A ver. Mulleres americanas tocando tambor. Estamos nos 4 continentes. Ah, porque as mulleres, aparte de cantar, sempre tocan tambores. Sempre. E fixádevos, ademais, nas mans desas señoras que teñen colgado das mans a parte da baqueta para tocar, védelo.
Que son? As xóuxeres, eso é, as xóuxeres. Porque ademais dos tambores, as mulleres tocan as xóuxeres. Mirade, o de telos nos pés é frecuentísimo, pero hai moitísimos axouxeres diferentes no mundo. Son frecuentísimos en todas as culturas e sempre asociados cos tambores. Ben sexa tocando a esa mesma persona, ben sexa, por exemplo, nos pés, que é unha postura moi típica, que a temos moi asociada cos africanos, pero que sucede aquí en España tamén. Mirade os cascabeleros da Losno, que salen coas cascabeleras en San Xoán, na procesión. O sea, eso está en todo o mundo. Axouxeres e tambores. Os cascabeleros da Losno bailan a súa danza ao son dunhos tambores e dos axouxeres. Vou ver un pouco, perdón. Vamos a ver. E esta é unha señora tocando o pandeiro e ali temos outra tocando un axouxer. Porque na nosa cultura tamén se mantuvo sempre ese costume de tocar as mulleres tambores e axouxeres. Os dous instrumentos característicos hasta que chegou a pandeireta aquí a Galicia foron o pandeiro cadrado e os axouxeres, que podían ser de dúas formas. Podían ser de forma circular ou podían ser de forma plana. Isto é o que se chaman unhas ferreñas. Unhas ferreñas. Isto é o que tocaban as señoras hasta o século XIX aquí en Galicia, desde séculos e séculos e séculos atrás. Estos dous instrumentos, un bumbum e outro bum bum. Despois veu unha época na que o bum bum e o se puxeron no mismo instrumento. E xurdiron estes outros instrumentos que se tocan, por exemplo, aquí nos Ancares, que se tocan moito, é a pandeireta esta pequena que tocamos aquí en Galicia por todos os lados, na India, en todo o norte de África, xurdiron estes instrumentos que xuntan as dúas cousas, vale? Esos dous sons no mismo instrumento. Aquí tedes unha xouxer que se empregaba nas procesións de Exipto de hai 3.000 anos, nas procesións de Isis, tocábanse estes axouxeres. E ali o mesmo tipo de axouxer, pero no culto etíope. Aquí tedes unha procesión de Isis, a señora que vai no lado de lá toca o sistro, que é como se chama esa axouxer. Por que as deusas maternais, por que as mulleres en todo o planeta tocan tambores e axouxeres? A min gustame moito esa frase. Cibeles, que era a deusa maternal dos romanos, a nai que enxendra a todos, que tocaba o tambor para marcar o ritmo da vida. Veredes por que me gusta. Por que lle damos a xouxeres aos nenos pequenos? Isto descubriu no Kathleen Wernicke, ou como se diga, o ano pasado. Descubriu que os nenos, cando choran recén nacidos, choran co mismo acento que ten a súa mamá na súa lingua. É dicir, esta señora demostrou que os nenos aprenden dentro do ventre o son musical da lingua da súa mamá. Porque os nenos, a partir do cuarto mes, escoitan perfectamente. É o primeiro sentido que desenvolven na barriga, sí? Aí hai un paisaxe, outro paisaxe. Hai unha paisaxe sonora dentro do ventre da mai que ten tres sons fundamentais. Un, a voz da mamá, que está falando, e que o bebé recoñece. Sí? Dous, o bum, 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 bum do corazón, que o bebé asocia. Bum, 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 peligro. Bum, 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 calma. Porque o bebé sinta as hormonas da mamá e relaciona-o. E despois hai outro son que é o sh, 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 do sangue pasando polas venas. De feito, vos destedes vos conta que cando unha mamá quere calmar a un neno, que é o que fai? Colle-o no colo, ou sea, pono xunto dela, como estaba na barriga, fálalle para que sinta a súa voz, dalle golpiños, bum, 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 e dille shh, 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 shh. Porque,
porque nos quedamos condicionados dentro do ventre da nosa mamá, penso eu, esta é unha teoría que se me ocurriu a min, quedamos condicionados a identificar un son bum bum e un shh, shh cunha situación de relax. E por eso é a voz das mamás. É por eso, porque o que nos preferimos é que as mulleres que nos tocan para facer música, para relaxarnos, sexan mulleres, toquen o tambor e toquen os axouxeres. Porque eso está no noso inconsciente. Ese inconsciente describiu ese señor que mira así un pouco atravesado. Tamén, diría Freud, que tamén quedou gravado, por suposto, non unha situación de relax, sino que cando a mamá se axita, no noso inconsciente quedou gravado que un ritmo acelerado é unha situación de excitación, porque a mamá secretou hormonas cando se lle acelerou o corazón. E por eso as chamanas tamén son mulleres, tamén tocan o tambor e tamén tocan os axouxeres, porque para chegar a un estado alterado de conciencia a través da música, elas saben como facelo, porque cantan, van pouco a pouco incrementando o ritmo do tambor, pouco a pouco, e a xente que quere, que se deixa, pode chegar a un estado de conciencia alterado simplemente con esa música tan sinxela. O canto dunha muller, o son do tambor e o xx dunhos axouxeres. Isto é a influencia dun paisaxe sonoro que queda gravado no noso inconsciente. Prometimos tamén unha viaxe pola vida dunha persoa. Unha das cousas que máis me chamou a atención cando falaba cos señores e coas señoras daqui de Galicia é que había unha repetición dunhas persoas a outras da historia musical da súa vida, desde que eran nenos. Ao principio non me decatei, pero pouco a pouco, según fun 50 entrevistados, 100 entrevistados, 200, dime conta, ostra, que cousa máis curiosa. Mirade, nenos e nenas, cando xa teñen edade de comenzar a facer cousas, eles mesmos comenzaban a facer xoguetiños. Xoguetiños que moitas veces imitaban sons da natureza. Poño por caso, asubíos. Por exemplo, cas dúas cascas dunha landra, faiselles un cortiño, así, xúntanse e asubía. Ou rascando cunha velá contra unha pedra e despois cun guizo sacando a velá, tamén asubía. Ai, que teño aquí o couso este? Non me daba conta, xa dicía eu que estremecía de moito. Bueno, este non fai tanto ruido, xa non vou facer máis ruido así bravo. Este tamén o facían cun carrabouxo, unha bugalla, bueno, depende como lle chamen cada sitio. Este chamabanlle unha curuxa. Sona tal cual. Estribillaban estas cousas cando eran cativiños, tres anos, catro anos, unha cousiña así. Facían cousas, ao mellor, un pouco máis complicadas, porque sempre tiñan unha navalliña, como, por exemplo, isto que é un cantagalos, que lle chaman é unha pola de loureiro fendida a mitad que leva a folla do loureiro aquí no medio. Isto tamén. Por exemplo, cunha noz, collían unha tabuiña de cana, e cun cordel atábano, isto colle tensión, entonces o fan máis grande, así. Por exemplo, vedes, isto chamabanlle unha carriza. Moitos deles imitan sons de paxaros, unha carriza. Porque a carriza canta crr, crr, crr. Eso é. Tamén facían cousas máis complicadas, porque o asunto vai ser, según os nenos van tendo 4 anos, 5 anos, 6 anos, 7 anos, van facendo cousas, isto é un cravanoces, por exemplo. É unha especie de yo-yo. É complicado de manexar como demo. Bueno, o caso é que se tirades con forza e con habilidad, a ver se me sale. Vedes? Sona. É que destes trebellos son magníficos. Ou construían un paxariño, vedes, como este de cana. Ou construían un fungo, vedes, mirade, como este,
apareceu nunha excavación arqueolóxica en Suiza con 20.000 anos. Eu atopei na Costa da Morte. Isto é, algún de vos xugou con isto seguro, vamos. Xuguei eu, que son totalmente joven. Vedes? Isto produce un relax como é bueno, tamén facíamos cousas cando éramos nenos así un pouco máis bravas, como as zoadeiras, por exemplo. Algún de vos a usou? Sí ou non? No. Chámase zoadeira porque imita o son do aire. Todos instrumentos de nenos e de nenas. Curiosamente, todos os instrumentos, mirad o que vos digo, todos os instrumentos, excepto os litófonos feitos de pedras grandes que se tocan con cousas, que se acharon nas excavacións do Paleolítico, foron tocados, o da zoadeira ajótame, foron tocados polos nenos e as nenas galegos, todos se conservaron en uso hasta antonte, todos os que están documentados do Paleolítico. Mirade a capacidade de conservación das sociedades tradicionais, eh? Se se conservaron será por algo, tamén digo eu. Bueno, vamos a seguir o viaxe. Os 6-7 anos, 8 anos, por aí, máis ou menos, nese rango de idade, sucede unha cousa moi sorprendente. As nenas siguen o camiño da súa mamá, é dicir, enganchanse en tambores como este, ou como o pandeiro, ou como este outro, e tocan, cantan cousas para que a xente baile. E os nenos comenzan a facer instrumentos que fan melodía. E é moi curioso observar como eses instrumentos que van tocando os nenos rememoran exactamente a historia aquí en Galicia da gaita de fol. É dicir, os nenos comezan cunha gaita de pan, instrumento, unha gaita de alcacén, unha pipa de alcacén, unha gaita de centeo, ten un mogollón de nomes. Tamén o fan as nenas. Fanlles un cortiño cunha navalla e pita. Tamén se pode esmagar na punta, tamén pita, verdad? Algúnas nenas tamén lle facían un burato, pero non pasaban de aí, normalmente. Sin embargo, os nenos sí que pasaban de aí. Seguían lle poñendo buratos á palliña. Empezaban a construir uns instrumentos cos que se pode facer melodía. Pódense tocar como a cunha gaita das de verdad. A ver, vamos a ver. Bueno, pódese tocar. Con este instrumento aprenderon a tocar prácticamente todos os gaiteros tradicionais cos que falamos. Despois de facer esos instrumentos que serán, sabe Dios, super primitivos, os nenos construían estes outros feitos de cana. Cunha cana e cun ferro quente facían unha gaita de cana, que é o mesmo instrumento que aquel, pero feito de cana, que xa lles duraba moito máis. Instrumento que se tocou en todas as culturas da antigüedade, os gregos, os romanos, os celtas, os castrexos, todos o teñen documentado. Isto, con isto podese tocar casi calquera cousa. Sin embargo, vedes que case se me salta un ollo. Verdad? E é fácil de explicar, porque consume moito aire. Imaginade meter dous na boca, como facían os gregos ou os romanos, e tocar con eses dous aí metidos. Moitísimo máis esforzo. E máis aínda, tendo en conta que nas culturas da antigüedade a obsesión que tiñan é que o son fose continuo, que non se cortase a melodía ao alentar. Entonces, hai 2000 anos, alguén se lle ocurriu
igual que se lle ocurra aos nenos e as nenas, aos nenos, perdón, non as nenas, aos nenos galegos, cando tiñan aproximadamente, pois, 11 anos, 9 anos, por aí, máis ou menos, facer unha gaita e meter os tubos nunha pelexa. E en vez de usar a boca como reserva de aire, usar unha pelexa, co cal se evita ese esforzo de estar soplando e que se lle salta un ollo. E estas gaitas, esta, por exemplo, unha gaita como a que construían os nenos e as nenas de aquí, feita con pau de sabugueiro e a pelica dunha cabra. É curioso que as pelicas medraban cos nenos. Primeiro usaban a vincha dun porco, despois a pel dun coello, e iba crecendo folse, un iba crecendo neno, e despois finalmente a dunha cabra. Sí, estas sonaban así. O sea, é un instrumento complexo, fácil de facer e complexo de tocar. Tanto é así que eu as primeiras veces que falaba cos gaiteiros maiores e preguntaba, e vostede a que idade tuvo unha gaita? Ele entendía, claro, unha gaita dos adultos, unha gaita de madeira feita por un artesán. E decía, meu, aos 14 anos, e ao día seguinte de que a tuven xa fun tocar a romería. E eu dixía, bueno, está morvos, empezamos así, estar acando, e se está me contando unha mentira, evidentemente, porque eu levo 12, daquelas levaría 12 anos tocando a gaita, ainda non tocaba ben, para canto ele nun día iba... Claro, pero levaba 3 ou 4 anos ou 5 tocando aquilo, que é moito máis difícil que as outras. O caso é que a historia destos nenos, a historia destos nenos que construyen instrumentos musicais, repite exactamente a historia da humanidade, en canto á gaita, non? E a evolución dos instrumentos seguramente. Non se sabe moi ben por que hai esta equivalencia. Na bioloxía tamén existe que esa frase que a ontoxenia rememora a filoxenia, non? O desenvolvemento do feto aquí dentro vai recordando primeiro un peixe, despois un anfibio, despois un reptil, non? Bueno, non sei se é certo ou se non eso, pero sucede, e na música sucede tamén. Pero o curioso de todo isto que a mí me trastornaba profundamente era por que as nenas non construyen instrumentos de música? Por que? Porque ninguén lle vai decir a unha nena de 7 anos ois, non lle poñas 3 buratos á gaita de pan, que eso está prohibido. No, eso non sucede. As nenas seguían o camiño das súas mais e os nenos construían instrumentos musicais. Este é o meu amigo Charles Darwin e este é un neno tocando unha gaita desas feita cunha vincha. E agora é cando vos vou falar de evolución, porque vos prometín paisaxe, evolución e música. Ben, a evolución, o paisaxe, tendo en conta que no paisaxe entran os depredadores e a comida que hai que buscar, é o que determina a selección natural, como ben sabedes, non? Pero Darwin definiu outro tipo de selección que fai camiñar a evolución. Sabedes cal é? A sexual. A evolución sexual é unha forza tan poderosa como a selección natural. Porque na maior parte das especies así grandes como a nós que hai no planeta teñen dous sexos. E hai un sexo que escolle o outro. E en base a que un sexo escolle o outro. En base a características visuais. Por exemplo, un pavo real. Tense que chulear diante da pava para que o escolla a él. Entonces saca unha cola enorme que para o único que lle vale a tal cola o pavo é para que o coma un zorro porque non vai poder correr ben. Ou para gastar mogollón de esforzo comendo comida para sacar aquelas plumas. Pero, ao mesmo tempo, demóstralle a pava que é capaz de escapar do zorro e de conseguir esa comida. Así sucede en moitas outras especies. E isto podería ser a explicación de por qué nas excavacións arqueolóxicas aparecen moitas veces montóns inmensos de bifaces
cuxo bifaz que tedes aí é a ferramenta que máis tempo durou entre os humanos, prácticamente 4 millóns de anos usando só esa ferramenta. Hasta os últimos 200 e pico mil anos que se empezaron a facer flechas, arcos e outras cousas, só usamos eso. Pero preguntábanse os arqueólogos, por que aparecen inmensos montós de bifaces sin marca de uso? Entonces foi Steven Missen e Kong, no 1999, propuxeron unha hipótesis a do bifaz sexy. É dicir, os chicos construían bifaces, a veces enormes, moi ben talladiños, para impresionar as mulleres. Porque iso demostra habilidade, planificación, sensibilidade, proporción, e iso gusta, e é claro, son indicativos de que pode ser unha boa parella. E non será por eso polo que os nenos galegos conservaron o costume, que por outra parte está en moitas outras culturas da humanidade, de construir instrumentos musicais. Porque é unha forma de chulearse. Se eu construyo, se eu toco, estou demostrando habilidade, sensibilidade, ganas de facer cousas. Pois o mellor é por eso. É unha cousa interesante. Bueno. E aquí puxe unha cega tocando violín, porque para min é fantástico. Foi despois darme conta de que os únicos instrumentos que tocaban as mulleres de forma tradicional aquí en Galicia eran aqueles cos que se podía cantar ao mesmo tempo, que eran o violín, a zanfona e o acordeón. E facían o cegas aquí normalmente. Noutros sitios non, que tamén o tocan mulleres videntes. O sea, as mulleres cantar, homes construir instrumentos, era o que estaba na nosa cultura tradicional. Non como un efecto do patriarcado, como algunha xente pensou, sino seguramente como algo instituído pola selección, simplemente, sin ningún outro... Porque houve mulleres que tamén tocaron a gaita, e moitos homens que cantaban, por suposto. Bueno, este foi o paseo pola vida, vou moi mal de tempo. Pero... É para irme ajustando. Cuarto de hora. Ah, vale, 20, perfecto. 20 minutos, vale. Bueno, agora vou vos contar unhos feitos. Xa non son teorías, nin hipótese, nin nada. É cousas, unha cousa ou varias cousas que eu atopei aquí no noroeste. Desde Lisboa hasta o extremo oriental de Asturias e unha parte de Cantabria xa, existe a gaita de fol no noroeste da península, incluídos Seabra ou Sanabria, como lle queirades chamar, e o Bierzo, en León. Esa é a zona onde está a gaita. Eu fun capaz nestes últimos 20 e pico anos, gracias a unha obsesión coa que nacín, de medir 305 gaitas hasta ahora antigas, medilas con detalle, fotografiálas, mirarlle as escalas, ver como eran, fixarme moito. Bueno, pois descubrín un día que esas tres formas de distribuir unhas liñas formando un cono tiñan certa importancia po asunto. E teñen moito que ver coa influencia, penso eu, que o paisaxe pode ter na música a nivel inconsciente. Porque ese é un tema que a min me fai pensar bastante. De que forma un entorno determinado pode condicionar ou determinar incluso os nosos actos de forma inconsciente? De forma inconsciente. E cando é inconsciente é fastidiado, porque é inconsciente. Inconscientes hai bastantes, Bueno, vedes tres liñas. Aquelas son combadas, estas son rectas e estas de aquí son convexas. Bueno, as gaitas de fol todas teñen dous conos dentro. Un está fora, outro está dentro do punteiro. Mirade, o de fora é a copa do ronco, que se chama copa porque ten forma de copa. Sí, esta copa pode ter calquera desas tres formas, védelo. E, en principio, o que cabería esperar é que en todo o noroeste, con todas as gaitas que hai, isto estuveran distribuídas desa forma, de forma aleatoria. Porque, total, isto é o gusto dunha persona que está torneando. Nun momento, non. Ah, pero non é así. Non é así. Aquela forma, esta que ten as paredes rectas
e esta que ten as paredes cóncavas hacia dentro, teñen unha distribución moi particular no noroeste. As que son así con forma máis de copa aparecen hasta Lugo, máis ou menos, pero son superabundantes no sur da zona, en Coimbra e por aí. E despois, vedes, a forma vai evolucionando hasta que en Asturias, na parte de cima de todo desta zona do noroeste, solo aparece esta forma daqui. Eu, cando me di en conta disto, dixe, como pode ser isto? Porque isto non é normal, ten que haber unha razón de fondo, porque senón non habería esta forma. Non, como pode haber esta distribución que non é aleatoria? De sur a norte. Fixádevos nas formas das liñas. Despois, ocorreuse, me vou mirar os outros conos que hai dentro das gaitas, os que están dentro dos punteiros. Védelos. Estos poden ser rectos, como no caso de abaixo, védelo, ou poden ser curvos, como no caso de arriba, vedes como a parede do punteiro se separa da liña recta, porque é curvo. Cando mirei a distribución, encontrei que as ferramentas, ou sea, os conos internos dos punteiros do sur, hasta a zona do Navia Eo, eran todos con esta forma, ou sea, eran así, aí vedes as coitelas. Nunha coitela é difícil de apreciar, pero se tumbarades a coitela así un pouco para vela en perspectiva, vese moito mellor a parede. O caso é que vos fiades de min e hasta o Navia Eo todas son así. No Navia Eo son rectas, en Asturias son cóncavas, exactamente coincidindo nas zonas coas copas dos roncos con esa mesma forma. E eu dixe, aquí xa pasa algo seguro. Dixen eu, isto non pode ser unha casualidade. Entonces empecéime a preguntar que máis cousas variaban no noroeste nesa zona que seguisen algún tipo de patrón. E o primeiro que se me veu á cabeza foron as palabras aberto e pechado. Porque de alguna forma describen esas liñas, a que sí? Aquelas son abertas, son máis abertas. Esta péchase máis. Cousas abertas e pechadas de sur a norte. As gorxas dos punteiros. A gorxa chamamos os artesáns o sitio onde contactan os dous conos. A ver, co rato, vedes, aquí está o cono do punteiro, este daqui. Aquí está a gorxa, que é o sitio máis estreito, e aquí abres outro cono, que é onde vai a palleta do punteiro. Este é a gorxa. Pois estes son as gorxas dos punteiros de sur a norte. E resulta que se pechan. De forma que unha gorxa de 3, ou de 3,2, ou de 3,3, eu sei absolutamente, con toda certeza, que é un punteiro asturiano. E unha gorxa de 5 e pico ou 6, sei que é de Miranda. E esa é a distribución que hai. O sea, cara ao norte, péchase. Sí? Cara ao norte, péchase. Os tambores. Tamén me din conta que os tambores portugueses son dun enorme diámetro. Aí os tedes. Estos son sanabreses, tamén son enormes. E estos son mirandeses, tamén son grandes. Mentres que os galegos e os asturianos, ainda que son máis grandes que os que usamos agora, son bastante máis pequenos que os do sur. Hacia o norte, o diámetro dos tambores tamén se pecha. E máis aínda, en Portugal, o estilo de redoble que se leva nos tambores tradicionais é unha cousa como tarara, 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 que se chama redoble aberto. Que casualidade. É o que usan os asturianos e os galegos, chamase redoble pechado, que sona trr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 
aberto e pechado. As palletas dos punteiros. Resulta que hacia o norte cada vez se fan máis pequeniñas, máis constreñidas, máis pechadas, máis apretadas. Aí as tedes, estas de aquí. Vedelos, unha palleta de Lisboa, unha de Miranda, unha das Mariñas, unha é o Naviega e unha asturiana. Cada vez máis pequenas. E isto é curiosísimo, porque as gaitas de fol podense tocar con dous tipos de digitacións, abertas e pechadas,
que é un nome técnico que se escolleu simplemente porque na dixitación aberta os dedos levántanse así, secuencialmente, e na dixitación pechada vanse deixando pechados os buratos de baixo, así. Vale. En Portugal non hai restos de tocar pechado. En Galicia hai as dúas dixitacións e en Asturias só se toca pechado. Pero non só iso, senón que o tocar pechado asturiano é moitísimo máis pechado, moitísimo máis duro, máis apretado que o galego. E eu creo que a explicación está aquí. É unha influencia inconsciente da forma das montañas que hai desde o sur hasta o norte. Porque vos dádevos conta, Portugal é prácticamente unha chaira, solo ten aquela elevación da Serra da Estrela ali cerca de Coimbra. Despois é unha chaira, incluso tras os montes, que é unha zona elevada, é unha planicie, o planalto mirandés, que lle chaman, non? En Galicia comeza a haber montañas, pero son montañas moi bellas, moi planas, de perfil, así. Redondeado, sí? Sin embargo, no Navia Eo comeza a haber montañas verdadeiramente altas, que xa non están tan desgastadas. E se seguides hacia o oriente de Asturias, as montañas son moito máis novas e de perfiles moitísimo máis agudos. Aí ustedes, que non os hai noutra zona do noroeste onde hai xa gaitas. Eu creo, resumindo, que desde o sur hasta o norte hai unha variación de aberto a pechado porque as zonas onde viven os humanos están abertas en Portugal e están pechadas en Asturias. Están pechadas dentro de vales con montañas moi altas que teñen uns perfiles que entran no inconsciente das persoas que fan que construyan gaitas seguindo un patrón inconsciente que lles fornece a paisaxe. Bueno, eu penso que é eso. Incluso chega... Estos son as alturas das tónicas dos punteiros, se un punteiro toca grave ou toca agudo. Tamén sucede que hacia o norte, hacia Asturias, os punteiros cada vez son máis agudos. Tamén sucede que as notas que dan os punteiros en Portugal son 9, en Galicia 10, en Galicia do centro e no Navia Eo 14 e en Asturias 14. A altura que chega á escala dos punteiros tamén é moitísimo maior en Asturias e na zona máis montañosas de Galicia. Isto son, bueno, un exemplo das escalas. E acabouse. Este foi o paseo polo espacio que vos prometín. Eu creo que eso realmente fixo-me reflexionar profundamente porque eu nunca pensei, como biólogo, que a paisaxe pudera ter influencia nalgo tan sutil como a gorxa dun punteiro ou a forma da campana do ronco dunha gaita, que son cousas que a priori... Como pode ser? E levou-me a pensar, ou a preguntarvos, hasta que nivel credes vós que nós estamos condicionados pola paisaxe, porque é certo que a paisaxe determina a nosa evolución, pero determina tamén a nosa forma de pensar hasta o nivel de manexar ferramentas un carpinteiro e adaptar perfiles de torneado a formas de montañas, e que, ademais, despois, pensando máis sobre o asunto, funme dando conta, porque eu medí moitas gaitas no noroeste, cando un vai a Portugal a medir unha gaita, claro, aquela gaita ten agardada ali como unha reliquia que foi do seu avó, do seu bisavó. Entonces, cando un chega ali a medir a gaita, sabedes o que fan? Abrenlle as portas a un. Sabedes por qué? Porque que un lle dé aprecio a eso que eles aprecian tanto, para eles é o máximo. Entonces, tranche comida, tranche café, sacanche a gaita, choranche ali diante. Eso tenme pasado moitísimas veces. A señora ali, ai, a gaita do meu papacinho, coisa, porque ele tocaba... E sí, señoras, claro, unha gaita de moito valor, efectivamente. Cando un vai a Galicia a medir unha gaita, e agora o que estou facendo é un recorrido polo carácter que eu apreciei, así en general, de sur a norte, cando un vai a Galicia a medir unha gaita, sí, pasa, pero quédate aquí na porta e primeiro dime quen eres e que queres.
Ou sea, de quen ves sendo, non? O normal, normal. Eu tamén o faría, que queres? Non é ala, paso usted viña xa, por Dios, toma gaita, non. Quen eres, a ver, tá, bueno, si que queres ver a gaita, vale, traigo xa gaita, poño xa encima da mesa, eu quedo meio que ao teu lado, a ver que faz, tal, e... ben, sin problema. Cando un vai a Asturias a medir unha gaita, dinlle no. Non, porque se ti mides a miña gaita, perde valor. Porque ti podes facer outra. Iso é pechar. Iso é pechar as portas descaradamente. Pero é pechar o carácter. Os asturianos, non sei se hai aquí moitos, espero que non, de carácter en xeneral, son máis pechados que os portugueses. E nós estamos no medio deses dous. Ou sea que, bueno, era simplemente para poñervos outro exemplo que non tuvera que ver coa música. Nada máis, si espero que vos teña gustado a disertación e si tedes algunha pregunta. Gracias.